As eleccións, aínda que fixeran en función do interés do país e da xente deste país, e que como tiñamos un goberno esgotado, vimos pedindo que se convocase. En cambio, o señor Feijóo estuvo facendo xogos e cálculos en función da conveniencia partidista e sigue as facendo. Quen convoca as eleccións que ten a potestade é o presidente da Xunta de Galicia, e había que estar preparado en calqueira caso a que si disolve o Parlamento, pois hai creo que entre 53 e 60 días para unhas eleccións e habería que estar preparado. Podemos ten que tomar as súas decisións, nos respetamos que os debates de Podemos Galicia, respetamos que sexan os membros inscritos de Podemos Galicia quen tome as decisións, pero nós evidentemente creemos que o único camiño para derrotar a Feijóo é sumarse a esa marea galega que mañán ten unha cita importante en Vigo, e por eso animamos a que se tome esa decisión, porque creemos que é a mellor e confiamos en que sexa esa. Queda pouco tempo xa para desvedar esta pregunta que levamos contestando tantas veces, e a veces ao mellor parece que esquivamos, pero mañán en Vigo xa se vai aprobar unha metodoloxía e un calendario de primarias, tanto para candidato como para candidaturas, e entón pronto se saberá quen se presenta candidato a presidencia da Xunta da Marea. Entón non ten sentido máis que esperar a mañán a aprobar esa metodoloxía e ese cronograma.